Moi boa tarde, moitas grazas amigos e amigas por achegarvos a este día no que comenzamos este ciclo de palestras, este ciclo de conferencias de repensarmos a Revolución 1917-2017, porque este ano, outubro, novembro de 2017, estamos de centenario, non? De centenario do levantamento bolchevique, desa revolución que cambiou o xeito de pensar e de actuar, non? De todo o século XX e que creíamos que era necesario repensalo, non tanto, non pensábamos nun ciclo de historia que seguro que está vendo en outros lugares e que creíamos que a nós non nos correspondía, senón nun ciclo para pensalo con ollos desde hoxe, buscando as 6 personas pensadoras e pensadores deste país para falar de aspectos moi diversos, desde as ideas libertarias ata o feminismo, desde a propia historia de que sucedía na Galiza de 1917, que quizás de todas as palestras a máis histórica, neste caso con un historiador, que será a terceira de Nasitón. Esa era a idea, non? O que foi o levantamento, que foi a Revolución Rusa, o levantamento bolchevique, verdadeiramente foi espazo de liberdade, espazo de aprendizaxe, non? De tanto que tuvimos que aprender, de tanto, non? Que se modificou na acción, do que se modificou no seu momento e no pensamento, non? Tan importante, por tanto que ese pensamento nos vai levar a acción. E para comenzar, quixemos escoller a unha persona que tamén é fundamental nese traballo, non? Do pensamento, desde hoxe, mirar o pasado, pero sobre todo para, dentro do posible, facernos se cadra as preguntas adecuadas. Cada un de vos ten respostas que podemos logo se cada poñer en común, pero cando menos facernos as preguntas adecuadas. Acompáñame hoxe Teresa Moure, doctora en Lingüística Xeral e exerza docencia na Universidade de Santiago de Compostela. Ten unha obra moi ampla, obra narrativa, podemos falar, só marquei aquí dúas, Herba Moura ou Ben querida catástrofe, dúas obras que foron importantísimas na literatura galega e tamén traducidas a varias linguas, teatro, Unha primavera para Aldara, ten poesía, un violín, o Lobo feroz, e ensaio, non? E quizás é o que hoxe nos poidera desde ese punto de vista interesar máis, non? Pois no ano 2005, o Ramón Tiñeiro de ensaio, con un idioma imposible na procura dunha lingua para a humanidade, moi políticamente incorrectas, por dar un salto no tempo no ano 2014, e é coordinadora de dous gruñes que se chama bolcheviques, un en Xerais e outro en A Través, que para nós era un pouco ese aspecto fundamental de alguén que é escollida, que decide, que coordine ese traballo e que busca a xente diversa, xente distinta para falar dese momento, non? Do que significou a Revolución bolchevique. Este libro, o de Xerais, comeza coa letra de unha canción de Deolinda, que vou ler só un anaquiño, porque eu creo que tamén nos pode axudar a reflexionar e a pensar se cada un de nós está actuando do xeito que se precisa nunha época tamén como esta, non? Outubro de 2017, que tamén pode ser que sexa tamén unha época de revolucións. O certo é que agora mesmo en Cataluña está sucedendo algo que pon en jaque o propio réximen, o que foi ese réximen do 78, como nunca sucederá. Quizás isto tamén é un momento de revolucións. O texto di así: agora sin damos a volta a isto, agora sin a pernas para andar, agora sin eu sinto optimismo, vamos en fronte, ninguén nos vai parar. Agora non, que é hora do almozo, agora non, que é hora de xantar, agora non, que eu acho que non poso, amañá vou traballar. Esa idea, pois, que tamén, non, de Penélope, esa carita de Díaz Castro, de un paso adiante, outro e outro atrás, ben, pois neste caso non fala tanto de Galiza, senón de cada un de nós, de cada unha de nós, como somos capaces de ver as revolucións, de contribuir a elas ou de deixalas e esperar que outros as fagan por nós e que mañá chegará o día de traballar. Cando caídas, Teresa, estás na túa casa. Muito obrigada, boa tarde.
É un placer voltar a estar aquí na Asociación Alexandre Bóveda, hoxe con esta voz un pouco tomada, non? A ver se conseguimos chegar ao final. Eu vou comezar esta intervención con unha confesión, unha desas confesións desagradables, onde sempre se confesa con un tono desagradable, non? E que nunha época en que non están na moda os liderados individuais, que están mesmo muito mal vistos, eu sinto un absoluto fascinio pola figura de Vladimir Ilich Lenin. E isto non é habitual mesmo entre leninistas. Creo que Lenin é unha desas personaxes das que se sempre que están entre luces e sombras, rodeadas de luces e sombras. E está ben que se diga iso, está ben que a historiografía un pouco teña certos celos, teña certos pudores, porque a biografía é un xénero que tende ao namoramento. Porén, alguén que catapultou para a revolución a 160 millóns de persoas, rusas e non rusas, alguén que deu forma a un sistema político que pretendía a xustiza social, merecía un lugar na historia polo menos semellante, digo eu, ao que ten Jesucristo, para colocar outro personaxe revolucionario das periferias. E penso que non o ten. E ni siquiera por censuras ideolóxicas. Unha figura como Marx, tal vez a partir dese opúsculo maravilloso que é o Manifesto do Partido Comunista, é unha figura lida nos liceos, por tanto, máis ou menos coñecida para o grosso da populación. E nada semellante con Lenin. Lenin escreveu sobre teoría política tamén, mas escreveu sobre literatura, escreveu sobre libros, escreveu sobre relacións sexuais entre iguais, e con todo eu penso que é unha personaxe relativamente pouco coñecida. Pouco coñecida como estereótipo, non coñecida como personaxe. Eu recriei Lenin como personaxe literario, non veño aquí como ensayista, sabe que iso non é sosé. Eu recriei como personaxe literario nun romance titulado Ostracia, onde eu permitime certas licencias como dar a coñecer o mundo, dados ao mundo leitor, ao mundo literario, dados perfeitamente acordes, como que Lenin chorou diante do cadaleito de Sarmant. Mas tamén recriei con certas licenzas como que Lenin podía estar vestido diante dunha muller vestida e non por eso perder a dignidade. Hai que ter bastante coraxe para iso, mas podemos calcular literalmente que é pino. Para mí foi unha aventura excepcional porque todo escritor, toda escritora pode sentarse a tremer cando pensa que o seu personaxe non sae só da súa imaginación, mas que ten unha biografía e unha biografía bastante coñecida ou bastante consultável para moitas persoas. Meses despois desa aventura literaria, coordenei ese traballo en 2 volumes sobre o centenario da Revolución Bolchevique. Sería moi fácil para mí falar hoxe dese libro e con eso cumpliríamos, mas iso sería moi pouco leninista por a miña parte. Sería dar unha batalla simples. É certo que vou falar do libro, mas non quero conformarme con iso. Visto que tan amablemente a Asociación Cultural Alexandre Bóveda me convida a abrir estas xornadas, que penso que xornadas necesarias neste momento, e visto que nos últimos anos por acaso cruceime na figura de Lenin, pois quería partillar convosco algunhas reflexóns, moitas delas absolutamente provocadoras, mas entendo que todas baseadas en ese fascinio inicial co cual me presento perante vos. O legado político de Lenin modificou a historia do século XX. Eu penso que isto é incontornable en cualquier lugar que ideolóxicamente unha persoa se coloque. Porén, en diferentes circunstancias, as derivacións do seu pensamento e a cápsula criada por volta da súa figura determinan, aínda que após 100 anos da Revolución Bolchevique. Ben, pois, estaba a decir que o legado político de Lenin modificou a historia do século XX e que isto entendo eu que é incontornável en cualquier posición ideolóxica en que nos situemos. Porén, en diferentes circunstancias, as derivacións do seu pensamento e creo que a cápsula criada por volta da súa figura determinan que após 100 anos da Revolución Bolchevique moitas preguntas aínda pairen no ar. Unha, e acho que importante, podería ser esta que eu coloquei provocadoramente como título para hoxe. Sería Lenin e leninista. Se había alguén no Facebook que dicía Lenin será sempre leninista, e eu respondía, no asunto non é si será, e o asunto non é si foi, o asunto é si sería. E ese xogo da lingua creo que é un xogo moi de Lenin.
Si vamos, por exemplo, a este contexto galego, e me permitides un pouco ser irreverente nas miñas reflexións, eu penso que é bastante inusual que fose coordenadora do libro, e non me encargou ninguén, fui eu que me dixen que quería coordinar ese libro, e que coordinase o libro alguén que nunca militou nun partido marxista-leninista e que ademais non é historiadora. Resultou ser que unha artista, eu me chamar artista, unha criadora literaria, lingüista de profesión, dedicase a coordinar, convida a unha serie de persoas para que homenaxeen. E eu pregúntome con toda humildade si non se podería dicir que isto é pouco leninista por parte das organizacións políticas, que deberían ter coordinado elas o asunto e deberían ter movido elas o asunto. Cando eu adoptei esa decisión, solicitar, o primeiro que fixe foi solicitar ás editoras ese apoio, cando vi que o había, empecé a pensar influída por un filósofo do que eu gosto moito, Ben-Chul Han, un filósofo coreano, ainda formado na Alemanha, que fai unha reflexión, eu penso que interesantísima, sobre a palabra respeito. A palabra respeito, do latín respectare, significa ollar dúas veces ou ollar de novo. E este filósofo, que é un filósofo da sociedade da transparencia, insiste que na época actual habitamos a sociedade dos voyeurs, unha sociedade onde nos complacemos rapidamente, ollando tudo, sin veneración, sin admiración, sin respeito. E por eso exhibimos a intimidade, a luz pública continuadamente. E el propón o contrario, unha ollada con veneración, unha ollada respeitosa, unha ollada, pois así, moitísimo máis repensada. Eu supoño que isto é o habitual na historiografía. Mas, visto que o bolchevismo foi un movimento radical, é normal que desperte emocións extremas. As persoas ou son abertamente leninistas, ferozmente ou ferozmente antileninistas, non? E a min o que me parecía é que era o momento, 100 anos depois, na sociedade galega, de convocar a ollar dúas veces, ollar de novo para o leninismo. Mas o que aprendí, como que coordinaba o libro, é que tal vez eso fosse imposible, o que, polo menos aquí, por este lado do mundo, non chegou ainda o tempo da historia, desa ollada histórica. Na miña idea, este ano sería un ano marcado por traballos editoriais, traballos de outro estilo, cultural, de conmemoración desa celebración. Hai 100 anos, a Rusia, un país no extremo xeográfico, deixa de ser extrema nese sentido para ser extrema no sentido político. E dúas revolucións van producir esa mudanza desde o feudalismo a un sistema que se pretende revolucionario, que se pretende transformador, que organiza que a Unión Soviética co PQs a cabeza. Mas a partir de aí, o mundo inteiro fica dividido en dous blocos que teñen unha competitividade ideolóxica, no campo ideolóxico e no campo militar, mas parece que todos os acontecimentos comezan a medirse en relación a esos blocos. O sea, hai unha competitividade nos desportos, hai figuras de un bloque que se pasan a outro, hai disidencias artísticas e vanguardas que tamén cruzan esos blocos. Eu creo que todo isto podía convidar a ollar mesmo desapaixonadamente ou ollar desde diferentes perspectivas, non necesariamente as de un militante, desde perspectivas artísticas, desde perspectivas moito ricas. E no momento en que me entrevistaron, cando foi a coordenación deste libro, dixen na Voz de Galiza que preguntaron por qué se conmemoraba o centenario da Revolución Rusa. E eu dixen, porque en 2017 que outra cosa se vai celebrar? Isto ficou así como manchete moi provocadora. Porén, o que eu vi tamén foi que moitos intelectuais, vos amigos meus, con postura de esquerdas, moitos deles que foran convidados por min a participar no volumen, recusáronse a participar e dixeron que non era boa idea, que non había tanto que celebrar. E continuo a pensar que é perfectamente legítimo situarse en posicións políticas moito diferentes das de Lenin, mas que o curioso é non querer ollar dúas veces, porque coa que está caendo, está caendo co neoliberalismo este que nos come, parece curioso como persoas que poden ser muitísimo máis moderadas do que Lenin non boten en falta dereitos que a clase traballadora perdeu e que se existiron foi pola luta operaria e pola praxe leninista. Con todo, eu
se eu dixese de que gostaría falar hoxe, eu gostaría falar das mulleres, claro, das mulleres bolcheviques. Mas cando María Xosé me falou, xa sabía que este tema xa estaba entregado a outra compañeira e non o propuxen. Mas non podo resistirme e entón un momento así teño que pasar. Teño que pasar porque para mí todo este fascinio chega por unha muller, non? En 2015, cando publiquei Ostracia pretendía ser o romance sobre unha muller apagada pola historiografía oficial, mas tamén pola historiografía marxista-leninista, que é Inés Armand. Inés Armand é unha muller rusa de unha familia francesa. Hai moitos franceses que se instalan en Rusia no século XIX, que aos 19 anos casa con un home rico, un facendado, ten un matrimonio feliz, 4 fillos, e en un momento determinado, bueno, ela nesa época era feminista, mas como non hai voto na Rusia, estando na Rusia zarista, pois non é unha sufragista, é unha muller que se ocupa das condicións de vida das mulleres prostitutas. E cando ten 30 e tantos anos, namora de outro home e vaise con el, o que é algo inédito nesa condición social, porque nunca vai perder o bo relacionamento co seu marido, que a sustenta sempre económicamente, que lle permite ter con ele os fillos, e ademais este home co que se vai o seu cuñado. E dixe que ela tiña 30 e tantos anos, bueno, pois vou dicer que tiña 18, así que foi unha muller escandalosa. Con este home se vai, ten outro quinto fillo, imprime publicacións marxistas, é mandada a Siberia, e cando volve de Siberia, morto xa este amante, con eses 5 fillos, esta muller coñece a Vladimir Ilich Lenin e pasa a ser para sempre a amante de Lenin. Como é coñecida como amante de Lenin, pois o seu nome tende a ser apagado da historia, a pesar de que foi unha bolchevique importante, con cargos gubernamentais, que fixo parte da cúpula do partido. Bueno, pois, por que é apagada? É apagada porque, digamos que houve dúas tendencias. Unha a dicer que vivía nun triángulo amoroso, Lenin, Nadia, a súa esposa Inesa, un triángulo ademais escandaloso, hai moita bibliografía, sería en termos do que agora se chama poliamor, e por outro lado hai que dir que nunca houve nada, porque Nadia deixou escrita a verdadeira e única biografía de Lenin, e claro, o camarada presidente non podía ter unha moral que atentase con a idea revolucionaria de sinceridade a compañeira. Entón, interesaba moito esa cápsula, a cápsula que envolveu as figuras históricas e que mesmo dentro, sendo revolucionarios e tanto na súa correspondencia, tanto Lenin como Inesa eran modernísimos, falando de relacionamentos persoais, de sexo, de amor, mas toda a cápsula que se criou, digamos que volta contra eles, porque o certo que hoxe é difícil documentarse sobre Inés Armand, porque foi apagada polos que vinieron detrás, non? E, se o digo todo, por exemplo, con toda humildade, mas tamén con toda rotundidade, cando eu publico ese libro, nos lanzamentos, os que viñan os lanzamentos eran os amantes da literatura, que virían se escrevese sobre outro tema, mas non viñan leninistas. É para mí curioso, porque non creo que haxa moitos romances sobre Lenin e Inés Armand, creo que non hai ningún, non na literatura galega. Lenin non é precisamente unha figura histórica que tenda a aparecer na literatura. Mas por escrever este romance, justamente só con ese único mérito, fui convidada, e aquí hai algún outro integrante de aquel grupo, a facer parte do que se chamou moi pomposamente o Comité Galego para a Celebración do Centenario da Revolución Rusa. Espero telo dito todo, porque era un nome moi longo. Eu, como son ben criada, convidaronme e dixen, alá vou a primeira reunión para dicer que non podo ir, porque non teño méritos para ir, non? E vin que estaban representadas todas as organizacións políticas leninistas da Galiza, que son inúmeras. Por lo menos son moitas máis das que eu sabía, e había unhas cantas. E, bueno, vi que estaban representadas todas as organizacións políticas e vin, xa postos a dicer todo, que eu era a única muller. E entón dixen que me quedaba. E tamén vi nas reunións seguintes que as referidas novas e veitas das organizacións dificultaban facer ese calendario, esa xel, para conmemorar unha personaxe histórica fundamental e que de alguna maneira as unía a todas elas.
E entón eu saí con máis leninista ollar e dixen, solo se poden dar as batallas que un pode gañar, que un está en disposición de gañar, e a batalla que eu estaba en disposición de gañar era coordinar un libro. E así o propuxen. Como este objetivo parece pouco revolucionario, cuidado, a un ollar superficial e parece que un libro é un objetivo burgués, pois mesmo unha muller supoño que podía facelo e me foi aceite, non? Con todo, o Comité Galego para a Celebración do Centenario da Revolución Rusa fracasou, non chegou a presentarse en prensa e un pouco que temos como resultado como rebote este libro. E eu penso que é lindo que as persoas das letras conseguiran acudir a este chamado, porque hai persoas militantes nese libro, mas hai persoas non militantes, especialistas en diferentes campos. E creo que é bo que as xentes das letras consigan facer un pouco o que as xentes da política ás veces non consigan facer. De alguna maneira, penso que o leninismo se entende como un grosso de actitudes políticas e algunhas delas derivadas dos acontecementos históricos posteriores á morte de Lenin e en particular vinculados a esa outra figura histórica coñecidísima, mas eu vou xa dicirlo claramente, para mí, a mí me produce antipatía porque creo que éticamente non é unha figura que se sosteña, que é Stalin. Mas, curiosamente, na óptica popular non resulta tan fácil de diferenciar un personaxe da outra. Sabedes que existeu esa piada de Marx dixo en algún momento que ele non era marxista, e penso que sería difícil de soster que Marx non sexa marxista porque ten un campo doutrinal moi ben sentado por escrito. Mas un pouco seguindo ese convite de Marx a xogar, por exemplo, podería preguntarme se Simone de Beauvoir é feminista. Xa sei que é feminista, mas pois era unha feminista que cría esencialmente na existencia de dous sexos, sin máis, e, por tanto, se hoxe Simone de Beauvoir acordase e vise o que acreditan moitos feminismos, pois tal vez ela dixese, pois eu non sou feminista, así, tal vez unha depuración. A pregunta entón que eu quería formular é se Lenin hoxe sería feminista. E o asunto non é así tan claro, vista precisamente a popularización que tivo o termo leninista con outros apelidos diferentes ao do campo doutrinal emanado de Lenin. Por exemplo, ingredientes biográficos. Lenin nunca foi un traballador, nunca foi un operario, nunca foi explorado. En realidade, Lenin licenciouse en Dereito e só presentou 3 casos na súa vida, todos seguidos no primeiro ano, e depois viviu sempre da súa nai, da riqueza da súa nai. E a súa nai era viúva e tiña un título nobiliario que conseguira o seu marido, o pai de Lenin, por obediencia ao zar. Así que todo isto nos representa como unha figura así, pouco dentro do perfil, non? Lenin levou o partido por onde el quis, tomando decisións personalísimas, moito arriscadas, e, bueno, a pesar do significado de bolchevique, ese significado de maioría, que despois veremos por que foi, ás veces el tomou decisións en absoluta minoría. O concepto de disciplina, ese concepto que tan utilizado nas organizacións leninistas, eu penso que, atendendo que a paixón coa que fala Lenin, esa disciplina é unha entrega absoluta a causa, mas non é unha obediencia. En ningún momento hai en el nada de obediente. Lenin moveuse de maneira óptima entre os socialistas europeos para dar a coñecer o seu traballo, para dar a coñecer tamén os seus posicionamentos, e ás veces utilizou a Inés Armand para que lle fixese o traballo sucio, cando non nos podía presentar para que os presentase ela. Todo isto é un traballo de seducción, un traballo de persuasión que vai para além do ideolóxico, expresa moito o ideolóxico, e cualquier persoa que leia a biografía sobre Lenin ou que lea as súas cartas persoais verá que temos unha individualidade con aura, con absoluta aura. Normalmente nas organizacións non é ese estilo de figura que se entende como un bo militante, por iso de entrada Lenin nos causa un certo estupor, non encaixa. E poderíamos ir con outra afirmación. A afirmación de Lenin era un revolucionario. Bueno, e Lenin tivo problemas para desenvolverse como tal revolucionario, porque él quería apagar o mundo vello e comezar a escrever un mundo novo.
E aquí vou basearme nas ideas de Hannah Arendt sobre a revolución. Di Hannah Arendt que existe unha revolución cando hai un pactos da novidade, alguén que quer mudar o mundo, e cando hai violencia, cando non se recusa a violencia para lograr ese objetivo. E o grande risco é que os movimentos revolucionarios habitualmente axen sin experiencia no trato de cuestións políticas fora dos círculos oficiais. Entón poden acabar conformándose con libertar da pobreza e sacrificar a liberdade en nome da igualdade, a pluralidade en nome da igualdade. Iso explica, entendo eu, por que nas falsas democracias actuais o exercicio político fique confinado ao día das eleccións, fique confinado a emitir un voto, ou mesmo que se fale de política como unha ocupación profesional, non? A representación tomou o lugar da acción. O problema de fondo é, como sempre, o enfrontamento entre o partido e o Consello Popular, entre o sistema partidario e a autoxestón, entre a democracia representativa e a direita. A experiencia dos clubes revolucionarios na França, de Hannah Arendt, das comunas de 1870, dos sovietes nas dúas revolucións rusas, do levantamento húngaro de 1956, mostra que pode haber unha forma de organización que revigore o exercicio da política. Porén, e acabo con esta cita, esta é, de Hannah Arendt, unha triste e extraña historia que precisa ser contada, porque o espaciamento da política nas democracias hoxe faz con que vivamos un tempo en que o tesouro das revolucións está perdido. Claro, hoxe habería que preguntarse se Lenin, que estaba pola transformación social e non se recusaba a violencia, foi en algún momento na súa biografía, nos seus escritos, ele conta moito e non ten problema con iso, se aceptaría ese espaciamento da política. Dito en breve, unha cousa é o que ele conseguiu facer e outra o que o seu pensamento proporía. A mí o que máis me chamou a atención ao ler Lenin é moita modernidade nas súas ideas, non? Hai unha serie de vetas que eu quería destacar. Por exemplo, Lenin estaba moito interesado na cuestión feminista, quería estar ao día, axudaba que as mulleres pensasen e producisen, e entrou en debates sobre como debían ser as xuventudes leninistas especialmente. Non hai nada, no entanto, de ecoloxía no seu proxecto político, non? E penso que moitas veces o productivismo posterior, que se adjudica sempre o proxecto da Unión Soviética, pode ter a ver con esta idea, de este desinterese de Lenin coa natureza. Creo que entrou en contradicións moito interesantes, esas pugnas famosas con Trotsky e Stalin, poderían documentalo. Creo que era un ser tremendamente emocional que entra na política cando o seu irmán é axustizado. O seu irmán pertencía a un grupo agrarista, un grupo de terrorista, e un deses grupos planificou o asesino do zar, e a pesar de que o seu irmán non era o culpável, declarouse culpável. Como é axustizado, Lenin é cando se politiza. E o que a mí máis me interesa é que, ainda que sempre é presentado como alguén moi ocupado da organización, como un obseso do control, eu vexo en Lenin sobre todo outra cousa, unha maravillosa capacidade para manexar símbolos, para catalizar símbolos e para con eso catapultar unha revolución. Se volto ao libro, por exemplo, eu botei en falta o ponto agora, considero agora, unha vez que está feito, por exemplo, hai demasiado pouco Lenin no libro. Eu debería ter sido máis dura para pedindo que, como coordinadora, que os membros de organizacións leninistas non falasen tanto do Partido Galeguista, nas Irmandades da Fala, que está moito ben, mas necesitábamos tamén ter discursos sobre Lenin, creo eu, agora, como a volta do xa feito. Tamén, por exemplo, a mí me faltou no libro unha visión crítica do punto de vista anarquista, que eu procurei, mas que non conseguí, ou unha visión crítica do punto de vista ecoloxista, como decía agora. Creo que son puntos que darían para repensar, darían para facer unhas críticas interesantes. E tamén un tratado sobre a obediencia, porque entre as cartas que eu li entre Inesa e Lenin, creo que o máis interesante é un momento en que Inesa lle reprocha a Lenin non ser xa auténticamente leninista, así lle di ela, porque di que te estás conformando con que a revolución fique confinada na Unión Soviética, cando a revolución ten que ser internacionalista. E se non é internacionalista, non, tú non eres leninista. E, Lenin, que lle gustaba moito que os seus colaboradores o criticasen, se sentía moita confianza na creación de ideas nese pequeno grupo,
Lenin protesta e manda unha carta dicindo que os tempos non son chegados, e ela volve a decir, pois tú non eres leninista, e el di, e a ti que che ensinou marxismo se non era eu? Creo que dá para xogar sobre isto. O que eu quería presentar era un pouco tamén esa idea de que non sei se sería Lenin leninista, quen era Lenin? Lenin era un seductor, un persuasor, quería persuadir. O modelo político vigente entre 1917 e 1989 creo que se ten de explicar a partir de vaivéns de circunstancias históricas externas da política internacional ou xulgando o cerne ideolóxico do leninismo. Mas a mí interésame o suceso dun relato, o relato revolucionario, e como se desgastou, como se desgastaron os elementos lingüísticos e literarios que o facían posible, nunha línea así, que sería moi Foucaultiana para traballar, pero penso que ninguna teoría crítica subestimaría o magnetismo dos símbolos na política, embora con frecuencia teña proliferado tanto na actualidade que xa pensemos nos símbolos sempre como logos vacíos, nunha época en que un cocodrilo nunha camisola é máis reconhecible, unha mazá nun computador é máis reconhecible que as follas das árboles, estamos como esgotados de tanto logos. Sen lugar a dúbidas, toda unha cosmovisón, unha nova ética do privado e do público e unha delicadísima elaboración conceptual alicerçada en signos propios facen parte da grande esperanza comunista. Nas últimas décadas, as empresas do mundo venderon apenas marcas, non venderon produtos. Evidentemente non é así no caso que nos ocupa. Non estou a dicir que os bolcheviques non tivesen un produto. Tiñan un produto, un proxecto político, revolucionario, baseado no que Marx dixera medio século antes. Porén, entre as ideas defendidas na clandestinidade e o proxecto de goberno houbo, como ocorre sempre, considerables diferenzas que non impediron os bolcheviques continuar a ser bolcheviques precisamente porque conseguiran a presentar unha marca. Eu quero lembrarnos que as primeiras campañas macizas de publicidade eran desta época. Na época dos bolcheviques, as sopas Campbell ou a General Motors conseguían xa introducir claramente ese concepto de marca. Como hai xa moitos produtos en serie, o importante é ese produto. Non pretendo con isto deslegitimar o legado leninista nin o caricaturar, mas situar ese complexo panorama feito de ideas revolucionarias, de decisións de goberno en época de guerra e de xogos de poder no seu contexto cultural. No momento actual, mesmo teño escoitado a militantes de organizacións falar das súas siglas como marca e reivindicar a linguaxe de marketing no sentido de a marca representar un colectivo e non un líder mesiánico, por exemplo, no contexto de campaña electoral. Os bolcheviques creo que foron peritos da publicidade e creo que analizar as estrategias discursivas que usaran sirve para entender moitas das críticas para entender e para poder contraatacar, non para justificar moitas das críticas que se dixen despois ao comunismo. Porque catapultar para a revolución a esos 160 millóns de rusos e non rusos exixe ir alén da tomada do poder, que habitualmente visualizamos no voto, nas urnas ou coa violencia. O poder exercese en todas as direccións, é capilar e con frecuencia emana de actos de fala, emana da capacidade creadora de relatos, de etiquetas. O sea que para alén de exercer o poder de unha maneira determinada, os bolcheviques tiñan que elaborar símbolos que permitisen que unha élite estivese presta a loitar pola revolución, que pudesen ser comprensibles para camadas populares que eran prácticamente analfabetas, que ao mesmo tempo fosen fiéis aos ideais marxistas. E todo iso creo que é un traballo fundamental de retórica e de dialéctica, de oratoria. Eu vou por un exemplo. Unha bandeira. Unha bandeira, e estamos a ver na Cataluña, claramente pode ser esgrimida como para marcar que este territorio está ocupado. Mas, a continuación, unha bandeira pode ser arborada por un militante para dar corpo ao seu corpo na multidón. Eu chego, son unha traballadora e subo o mobiliario urbano e collo unha bandeira con unha forza e un martelo e ondeo o corpo con ela e eu quero dizer que hai máis persoas conmigo. Ese é un problema que crea unha épica. E depois, ese símbolo, que era tan potente, tan forte, tamén pode desgastarse, como todos os símbolos que teníamos en lingüística, tamén pode desgastarse. E o que estamos vendo na Galiza, por lo menos nos últimos anos, creo
que se está vendo e que moitas persoas que queren protestar con algo, protestar, por exemplo, pola violencia machista, protestar polas minas de Corcoesto, moitas veces din que non queren que haxa explícitamente bandeiras partidarias, bandeiras nas... Que pasa? Que hai símbolos que se desgastan ou que a populación comienza a sentir como outra cousa. É preocupante ese fin das ideoloxías, ese fin dos fins, o que fixeron os bolcheviques era precisamente saber usar eses símbolos. Dou algúns exemplos. Lenin estaba moi preocupado porque, claro, os rusos pertencían á Iglesia Ortodoxa, e a Iglesia Ortodoxa é unha iglesia con unha capacidade iconográfica moi forte, e entre as celebracións, por exemplo, que se facía era que todo latifundista recibía todos os labregos da súa casa, os recibía, dabanles de comer e os beixaban as mans. Entón, claro, ese símbolo de vasalaxe, de servidón, era das primeiras cousas que Lenin quería eliminar. Porque mesmo cando tomaban conciencia política gritaban eslóganes como non queremos o zar, queremos unha república, escollamos un bo zar. Así que como que non tiñan unha idea de, decía moito papaiño zar, e Lenin quere rapidamente eliminar eso. Está moi preocupado Lenin en ese momento por la cultura escrita. En 1917, só en San Petersburgo, só nunha cidade, publicanse máis de 500 títulos de folletos socialistas con 29 millóns de exemplares. Iso sendo o 70% da populación analfabeta. Ese dado entendo que é moito relevante de como querían os bolcheviques que se difundisen rapidamente as ideas políticas e pensaban que a instrucción era a mellor maneira de libertación. Isto lembra un pouco tamén o contexto galego do ano 16-17. Mas os líderes revolucionarios non usaban fórmulas académicas, de maneira que todas as ideas se expandían a través de cousas como cabaret, o teatro, o music hall, tiras estilo cómic. E aí foi moi importante a difusón, e creo que tamén como feminista iso é interesante marcalo, de relatos en contra do zar. Os relatos en contra da zarina son crudelísimos, a presentan como sexualmente desafiable, como, claro, amante de Rasputín, lógicamente, e tamén presentan o zar como drogadicto, como alcohólico, como nas mans da súa muller. Entón, para lavar a cara da familia zarista, a zarina e as súas fillas se visten de enfermeiras para atender aos feridos na época de guerra. E inmediatamente saen facsines dicindo que tamén se visten as prostitutas en Moscova na época de guerra. Así que vemos todo o tempo unha articulación e contraarticulación continuada de símbolos. Creo que hai veces en que ideas científicas, hipótesis razoables non consiguen ver a luz porque non consiguen crear un relato. A veces basta compor o relato en circulación para que as ideas solas despeguen. Evidentemente, as ideas así axitan. A historia deslócase 3 pasos para a frente se a multidón entra en desasosego, se a multidón se axita. Por iso creo que tamén é interesante que hai moitos historiógrafos que critican aos bolcheviques e a Lenin en particular por terse apropiado da bandeira vermella. Parece que a bandeira vermella era, bueno, debaixo da bandeira vermella loitaron moitos corpúsculos diferentes. E creo que eso pode ser precisamente un mérito, conseguir reapropiarse completamente dun símbolo e facer que persoas que loitaban debaixo desa bandeira ahora se sintan identificadas a continuación co leninismo. Nese sentido, a bandeira vermella era moi potente porque a palabra para vermello en ruso, krasny, significa fermoso. A praza vermello de Moscova era vermella antes da revolución. E entón eran un tipo de símbolos que a xente podía rapidamente entender. Lenin manexou moi ben o símbolo do espacio e o tempo. Os bolcheviques rapidamente crearon un calendario alternativo, como sabedes, e tamén visualizaron o espacio. Visualizaron, por exemplo, as fábricas en San Petersburgo están fora da cidade e o que convocan en manifestacións nas plazas centrais, porque significaba ocupar o territorio dos burgueses, mas tamén que os operarios desfilasen durante kilómetros
sobre o xeo, e iso daba autoestima, xeraba confianza. Creo que, bueno, no independentismo, nacionalismo galego, esos códigos están tanto no sentido de calendarios, de creación de unha xenda propia, diferente á xenda española, de horarios, esa reivindicación clásica do horario segundo a nosa luz natural, como esa sensación de que espacios ocupan. Non é igual na manifestación que son de Compostela no Toural que no Obradoiro. Marcan diferentes, bueno, diferente percepción. Evidentemente, Lenin estivo moi ocupado de mudar a linguaxe. O primeiro que pasa coa revolución é que se mudan os tratamentos. Pásase a falar de camarada presidente, o cidadán ministro. A veces son combinacións un pouco raras, non? Cidadán ministro para mí é unha combinación un pouco rara. E o ruso ten dous pronomes, nese sentido igual que o galego, e o tradicional era tratar os traballadores, digamos, polo tú, e pasan a pedir os traballadores ser tratados polo vostede. En lugar de ser unha ida cara á proximidade, que é un pouco como nos movemos nós, se o tú e o vostede se elimina e tentemos a tratar de todo o mundo, eles entenderon, digamos, máis as marcas de respeito. Mudaron nomes de cidades, e sabedes, Leningrado, San Petersburgo, de rúas, empezan a aparecer moitos nomes, claro que eliminan os santos, mas tamén eliminan moitos apelidos, había xente que se apelidaba Romanov, quería cambiar de apelido. Parece que os bolcheviques non lles querían dar o permiso aos que non podían demostrar que eran da familia do zar, porque tú podías apelidar Romanov igual, mas que o furor popular que había por mudar, non ter un apelido como ese, fixo que en 1918 o goberno emitise un decreto dicindo que cada un se podía apelidar como quixese, non? Gostei moito disso. Tamén porque en Rusia había moita tradición de apelidarse con alcumes que ás veces eran inxuriosos, non? O Chepulo, o Cego, e entón a xente aproveitou para tirar fora todos os nomes de que non gostaban. É inevitable contar que o dos cantos, con ese valor épico dos símbolos, parece que o que cantaban os bolcheviques era a marsellesa, mas Lenin non gostaba nada da marsellesa, que consideraba burguesa, e foi ele o que promoveu que se cantase internacional. Nos parece que lle costou bastante isto. É interesante, por exemplo, como a medida que está no goberno a palabra democracia vai mudando, deixa de significar xa o goberno do povo para ser un oposto á burguesía, e traballa moito aí nesa delimitación. A idea de Lenin, ainda no exilio dun partido centralizado de vanguarda, non era controversa nos diferentes grupos marxistas, embora estes tendesen a pensar que Lenin era optimista en exceso no que diz respecto ao fin da bella orden. O Partido Socialdemócrata, fin de 1903, xa sabedes nese episodio que é moi famoso, Lenin exixe que se xa constituído apenas por activistas nese momento, e Martov, que é o editor do Iskra, que teña unha variación máis variada. Mas Martov tuvo que sair un momento, saíron con el varios máis, e entón perderon a votación. Os bolcheviques pasaron a ser maioritarios, por iso se chamaron maioría, e os de Martov minoritarios, os mencheviques son minoría. Mas ese xogo, dos bolcheviques mencheviques, é só o comezo dos xogos da linguaxe que fixo Lenin. Durante a tentativa revolucionaria de 1905, os traballadores constituíran un novo tipo de corporación, como sabedes, o soviete, para organizar as greves segundo esos principios de democracia directa, e en 1917 os bolcheviques pasan a historia con ese famoso grito "todo o poder para os sovietes", que exixía unha transferencia do poder desde o goberno provisorio para os operarios, os encargados de liderar un estado común. Porén, a partir de 1918, Lenin adopta o modelo de milicia de cidadáns, onde a economía debe ser dirixida por peritos e, en consecuencia, o partido centraliza o poder e destitue os sovietes. Claro, o antigo grito, de alguna maneira, pasa a ser unha ironía. Por iso é posible preguntarse se Lenin sería leninista, porque parece que o fiel ao leninismo sería o primeiro modelo, e o segundo modelo é o que Lenin puido facer aquelas circunstancias en que se encontraba. De forma semellante, embora Trotsky tivese afirmado que a Rusia estaba pronta para unha revolución permanente que conduciría rapidamente para o socialismo, os bolcheviques acharan bastantes problemas para que ese proxecto pudese ser realizado. En consecuencia, tiveron que modular as mensaxes.
Si nos primeiros tempos declaran unha guerra total aos ricos, aos parasitas, con episodios violentos, coa creación do Exército Vermello, a Checa, a Policía Secreta, e impregnan de luta de clases, digamos, todos os aspectos da vida, no seguinte capítulo da historia comezan a recoñecer unha certa derrota dos ideais. Os tempos, argumentan, non son chegados, non están amadurecidos. Mas penso que tamén saía a luz unha certa desconfianza que Lenin tiña de cara sempre aos camponeses. Sempre pensaba que os labregos non ian estar suficientemente organizados. Poderíamos falar de moitos símbolos máis, algúns deles son interesantes. Eu tratos no meu capítulo, que está no outro libro, non este, no libro de A Través, porque son interesante o que pasou, por exemplo, coas vanguardas artísticas, como os Dada empezan a ser ferozmente antileninistas e de repente forman un comité central dadaísta e fundan o Partido Comunista en Alemania. Hai así algúns elementos interesantes. Mas hai un último punto, digamos, que eu querería mencionar, o que eu chamaría a higiene semántica. A ideoloxía dos bolcheviques contén unha dose de violencia, unha dose de maquiavelismo, que eu creo que non todas as mentes está disposta a abrazar. Foi responsável por episodios sangrentos e con frecuencia practicou lógicas limitadas. Porén, se algo penso que debería ser unánime, e eu pensei que isto non é admitido sen discusión hoxe, é que o bolchevismo propagou unha idea política de dimensións colosais, absolutamente colosais, a de que cada clase social ha de xerar as súas propias ideas sobre a realidade, embora non todos os individuos sexan igualmente capacitados para conformalas públicamente, para se faceren oír. A clase dominante consegue difundir a súa cosmovisón, en cuanto as camadas menos poderosas fican enmudecidas, sin posibilidade de representar a súa propia realidade e, por tanto, sin posibilidade de defender os seus intereses. Nun tal contexto, as etiquetas con que aludimos aos pensamentos políticos foron colocadas baixo suspeita, e isto un pouco a época que estamos a viver. Hoxe, utilizar unha palabra como insurxenza, utilizar unha palabra como revolución, utilizar unha palabra como loita de clases dentro dun discurso, para que ese discurso entre en cuarentena, vamos dizer así, que sexa, digamos que o auditorio tende a non estar igualmente atento. O comunismo é un sistema obsoleto, din os altofalantes do poder. A revolución é un ideal caduco, insisten. Toda a revolta sindical está domesticada por definición, aseguran. Acusan as ideoloxías revolucionarias de rigidez conceptual, de practicar un excesivo controlo, de axir violentamente contra cualquier disidencia que pretenda levantar a voz. E as acusacións creo que foron tan reiteradas, tan graves, tan acedas, que se instalou entre nós triunfante o nihilismo, Staline e as súas purgas, os campos de concentración e os gulags. A presentación nos libros de texto de secundario do bolchevismo como unha dictadura comunista en vez de como unha dictadura do proletariado contén unha contramensaxe. Embora eu deba dicer que eu penso que Lenin non mandou moi fino con o nome de dictadura do proletariado. Se tivese dito poder do proletariado, as cousas ficaban moito máis claras e eliminábamos críticas, mas claro, é fácil falar cando vimos despois, non? Se as palabras e os símbolos son capaces de mobilizar, os cuidados terminolóxicos nunca sobran, visto que a ideoloxía dominante sabe facer ben o seu traballo. O estereotipo da liberdade, por exemplo, fixademos como se representa, representase sempre como un Delacroix, como unha muller cos peitos despidos, mas esa liberdade acaba sendo identificada en moitas conversas políticas como a liberdade de poder comprar artigos suntuarios nunha tenda a un prezo que as persoas que venden a súa forza de traballo non podemos facer, non podemos conseguir. Frase de Lenin: cumpre soñar, mas coa condición de acreditarnos nos nosos soños, de examinarnos con atención a vida real, de confrontarnos a nosa observación cos nosos soños e de realizarnos escrupulosamente a nosa fantasía. Este non é o Lenin que normalmente se representa, verdade? Así falaba Vladimir Ilich Lenin. Falaba de realizarnos as nosas fantasías, non de someternos á triste realidade imperante, de transformarnos, de avanzar nos ideais a de tornalos reais, non de aceptarnos cegamente cualquier imposición, cualquier opresión. Embora Lenin se xa presentado, como decía antes, máis como un obseso do controlo, o comunismo entendo que nunca estivo lá para facer rebaños de dóceis, non por principio.
Mas, si pensamos nunha palabra xa para rematando, si pensamos en facer esta higiene verbal que eu estou predicando, que eu estou tentando difundir, pois hai unha palabra que tivo unha extraña, curiosísima fortuna nas últimas épocas, que é esa no termo de cidadanía, non? E a mí interesábame, eu fixen así no traballo, facer alguna crítica, porque de entrada a cidadanía é un termo que cheira a agudez por todas partes, non? É o dereito que concede o Estado ao individuo en virtud de ter os dereitos de cidadanía. Así que vai ser, por exemplo, o dereito de votar. E fixademos que, por definición, vai estar excluído do dereito de cidadanía pois o refuxiado, o emigrante, mas tamén a persoa que está nos cárceles. En unha sociedade determinada poderían estar excluídas as mulleres, ou os servos, ou os negros, ou... A cidadanía debe escribir unha ficción que é do ben común, a de que, claro, todos aspiramos a algo neutral e algo que é como ser común e universal en cuanto seres humanos. Mas o que dixo Lenin foi o contrario. Dixo o que quere a persoa do rural non é o mesmo que o que quere a persoa urbana, o que quere o branco non é o mesmo que o negro, o que quere o operario metalúrxico non é o mesmo que o que quere o director da empresa. Así que os dereitos da cidadanía, por definición, non existen, son unha ficción. E a mí sorprendeme moito cuantos militantes de organizacións ML na actualidade usan o termo cidadanía así con toda alegría. Eu penso que moitas das persoas que empregan habitualmente o termo cidadanía axen coa mellor vontade, como sempre. Eu parto de que axemos coa mellor vontade. Outra cosa é que estemos obrigados a facer a análise da higiene verbal. Pretenden denunciar prácticas corruptas no seo das organizacións, por exemplo. Usando a palabra cidadanía, pois xa parece que eliminas esta idea de politizarse, mas as multidóns non actúan políticamente. Para actuar políticamente teñen que organizarse. Todo o xogo da linguaxe comeza así aí a dar a volta. O que pode refletir coordenando ese volumen sobre o discurso político da Galiza, eu creo que, xa tivo mellores épocas o discurso político da Galiza do que ten agora, mas no mellor dos casos fervilla teóricamente, no sentido conceptual, porque na realidade enfrentamos unha sociedade que o vexo rota, desestruturada e apática. Cando analizamos detalladamente o bolchevismo ou cualquier outro episodio histórico, o fácil é simplificar, a presentarmos o leninismo como un polo transformador, sin erros, ningún, ou ao contrario, demorarse en salientar os seus fracasos, tudo branco ou negro. O realmente complicado é asir sempre conceitos. Eu arrisco de ser acusada de punk, non gosto nada en política de remeterme ás grandes citacións de homes mortos. Seguramente só os especialistas e as especialistas en historia saben descifrar lá nas citas de homes mortos. Saben todas as citas esas son todas iguais. As mulleres e homes bolcheviques movíanse por un ideal de xustiza social e eran inmensamente modernos no seu tempo, interesantísimos. Mas o seu tempo era anterior ao pacifismo, que se revoltou contra os excesos que tamén eles cometeron, os excesos que tiveron o seu maior horror nas guerras mundiais. Era anterior aos efectos da globalización e da tecnoloxización que están tornando as nosas existencias en puro espectáculo. Os discursos políticos actuais na Galiza contenen nocións rebeldes contra o capitalismo, contra o patriarcado e algúns marxinais en número e mesmo contra o productivismo. Nese sentido, eu penso que son profundamente estimulantes e deben suxeitarse a esos obxectivos enunciados da higiene verbal e a reapropiación de etiquetas que sofren ataques e os consecuentes desgastes. O legado do pensamento marxista-leninista na Galiza é inmenso. Implicou a adaptación a este contexto particular dun arsenal de conceitos teóricos de validez universal, de validez internacional. Contribuiu a fortalecer a idea de nación, a vincular a actividade política a cultural e os tempos de nacer, a salientar figuras e episodios históricos apagados da memoria colectiva, a reconsiderar festas e celebracións populares, a valorizar as artes e as formas culturais propias e a elaborar diferentes espazos de formación máis ou menos regulamentados que foron emanando da súa praxe. É por iso que, ao meu ver, conseguiran articular o que se chamaría, seguindo a NECT, un espazo público proletario.
aos grupos sociais excluídos do espazo público burgués, ese que sai na televisión, ese que sai nos medios de comunicación, ese que conta con subvencións públicas e ten que justificarse dentro das lógicas do sistema, toman a palabra en torno a espazos alternativos, como clubes, como comités, coordenadoras, con axendas propias, que debaten temas fora desa síntese social ilusoria da que sempre se fala. Na Galiza, penso que sabemos ben que en toda a clase traballadora parece preste a tornarse suxeito histórico para libertarse. Sabemos que precisamos moitas subjetividades reprimidas pola historia, como ser galego, moitas disidencias reprimidas, como falar en galego, viver en galego, para dar corpo a toda a potencia de rebeldía que unha transformación real implica e que adoptou até agora só algúns dos seus modos de expresión posíveis. Que as nosas existencias sofren até ser devalorizadas pola exploración capitalista, que temos direito a ser un suxeito político de pleno direito, ou que é complicado manter vivo un movimento rebelde a medida que gaña en idade ou que é golpeado pelas condicións externas, son verdades aceites en discusión entre a poboación, digamos, máis concienciada. E todas estas ideas son de raíz bolchevique, porque Lenin non se conformaría con que o seu traballo se identificase con o controlo do partido, porque Lenin, voltando ao libro, non se conformaría con utilizar unha ortografía que non fose internacionalista, e se se conformase, Inglesa estaría aí para decirle que eso non valía. Por iso é importante ollar dúas veces, unha vez para celebrar o que o leninismo tive de bo, tive de positivo, e outra máis crítica para superar os seus erros. Finalmente, eu creo que nun espazo proletario a Asociación Cultural Alexandre Bóveda é que agora mesmo estamos. Obrigadísimo. No, caminando así medio con la garganta feita polvo. Una cuestión simplemente de formatizar o tema de que falas de la dictadura del proletariado, o término do poder proletario. Penso que non é tanto unha cuestión de símbolo como de una metodología científica. Realmente cualquier estructura de poder implica una dominación sobre el resto. Por lo tanto, sí que hay una dictadura. Aquí vivimos en una dictadura de la burguesía. Y eso es la realidad. Dicta por Marx, no solamente por Lenin, ¿no? Por toda la corriente de pensamiento marxista. Eso es un feito, vamos a decir, objetivo. Non é unha cuestión de me gusta máis ou me gusta menos. Outra cousa é que se haya convertido en unha especie de latiguillo frente a la, vamos a decir, por parte de los medios como un elemento opresor. Pero es que vivimos en opresión, lo estamos viendo en estos días. Hay libertad. ¿Qué te decir? Hay libertad para falar de esto, pero para cambiarlo no. O sea, si alguien se decide a cambiarlo, para eso está que la estructura de poder, que é unha dictadura. Entón, non hai nada malo en falar as cosas como son. A burguesía detén o poder e por lo mesmo ten a dictadura do poder. De unha forma democrática, de unha forma de papelitos ou de unha forma de non sei qué. Sí, pode ser. Pero esa é a realidade. Entón, en ese sentido, Lenin é absolutamente claro. Él non gosta de, como se chama, vamos a decir, de ese lenguaje que agora nos resulta tan políticamente correcto, non vai a ser que isto soe como se... No. Si Lenin defendía la violencia, la defendía claramente. Pero era una violencia proletaria, era una violencia dirigida en un sentido claramente político, non era una cuestión de punitiva de simplemente porque ti te opones o deixas de oponer. Como se llama?
parte da propia situación creada da guerra civil ven dado porque os bolcheviques tratan de atellar como outras organizacións políticas el apoio á República do Sol. Como amigo Nadia é leninista, pois non ten ningún problema co termo dictadura do proletariado, mas dentro da línea do curso creo que hai algúns deses termos que resultaron históricamente pouco úteis para presentar como interesante o leninismo. Por exemplo, cando eu publico este libro, o meu fillo pequeno chega no instituto e digo: mamá, como que nós somos leninistas? Se dixo a profesora que era unha dictadura do proletariado, nós non somos da dictadura. E, bueno, toda esta sisuda explicación que das é certo que se pode facer con unha persoa moi nova, mas tamén é certo que é difícil, porque implica falar de como vamos a defender os nosos dereitos e é complicado de facer. Simplemente con que falase de poder do proletariado eliminábamos, pero esta só é unha idea que eu lle paso a Lenin e que, bueno, como ele non vai oír, pois non, en todo caso non vai, que para mí non é un problema o termo. Bueno, contarei que ao cabo dos días o meu fillo voltou e dixo: mamá, e que é o que pensamos de Otto von Bismarck? Non temos ningún pronunciamento sobre Otto von Bismarck na casa, non. Pero si, o de dictadura do proletariado na miña casa crea problemas, entón. Hola, boas tardes. Magnífica conferencia, muitísimo gosto, muitísimo placer asistir a vivir experiencias como estas e ouvir xente que sabe falar e dar gusto ouvir e adquirir conhecimentos a través do seu discurso. Moita pregunta, moita conversación daría lugar a moitas das propostas que fixeches. Ocórreseme apenas unha, teño marchar. Falaches varias veces de higiene semántica, higiene lingüística, puxeches exemplos concretos. Non tomei nota, non me ven agora contra ningún concreto, pero sei que o fixeches. Faltou ni un ou preciso dun agora, non sei se serías quen, de facer un mínimo proceso de higiene semántica, lingüística e crítica sobre a palabra, o termo, o conceito hoxe diferentemente usado no momento actual, que é democracia. Así, isto a pele, non? A propósito das circunstancias actuais imperantes nos medios de comunicación diarios, audiovisuais e escritos, máis en concreto, por non seguires a Platón, se se me permite un tuteamento. Mira, pasa a pregunta dura e despois dis que se te permite o tratamento. A propósito do aparente conflito, por chamado de unha maneira, entre a España e a Cataluña, a xente nas rúas, e uns apelan á democracia e os outros apelan a mesma palabra, imagino que a diferente conceito, pero en discursos diferentes, por non dicir enfrentados. Se fose crianza, fose as aulas da tua filla: mamá, que significa a democracia? Poder do demo. Bueno, non sei se a pregunta está ben. Era un pouco broma, non? É un pouco dos problemas que temos abertos, é un pouco ese, porque é moi difícil acreditar en que todas as persoas sexan representativas dignas de un voto, de ter un voto, cando ves demasiada estupidez. O risco é que caigamos no fascismo, pensar que uns poden opinar e outros non poden opinar, mas a mí personalmente custame moito, expoño aquí como un defeito, creo que debería acreditar máis na democracia do que acredito, porque estou caendo nunha especie de mitocracia. Todas estas persoas, entrei na Coruña ahora e vi unha serie de bandeiras colocadas nos cartóns, que a mí non me parece que, bueno, que estas esas declaracións indiquen que unha persoa é un ser pensante. Pode-se pensar diferente ao que eu penso, evidentemente, pero chantarte unha bandeira de España neste contexto, bueno, indica estar pensando moi pouco.
moi pouco, por dignidade, por solidaridade, por moitas áreas. Así que, como isto non estou respondendo a tua pregunta de como definir democracia, sei como, polo menos como non definida. Creo que sei como non definida, mas que sí temos unha perturbación. Non é cuestión, e a cousa tampouco dá moito para máis, pero digamos que, por unha parte, o termo está presentado como o signo igual a imperio da lei, o que di a lei, o que cumpre a lei, forma parte da democracia ou é demócrata, e por outra parte preséntase o conceito como o direito a decidir, sexa cal for a lei existente. Isto é consugable, quero dicir, existindo estes dous o mesmo termo, con tal diferente mesmo conceptualización, ti achegaste os más media ou prestas atención á televisión, etc, etc, vamos a para internet, Os medios de comunicación son burgueses por definición, non? E además deixaron de ser profesionais en moito tempo. Casi o problema é que confianza seguimos tendo no que sai na televisión ou no que sai na Voz de Galicia ou nos diferentes medios, coloca aí os nomes que quiseres. É dicir, que a mí non me produce ninguna seguranza ni ninguna confianza en nada que apareza nos medios, non? E claro, cuanto a cualquier lei ou norma, vale mentres vale, hasta reglas de xogo, cando dúas crianzas están xogando, de repente mudan as reglas, e agora vamos facer así que vamos calquera respeto a sacrosanta legalidade, é sempre unha mentira, unha falacia, non? Unhas cuestións así por riba. Primeiramente decir que non sei se tiñades preparado que a primeira charla sobre un acontecemento histórico como a Revolución Soviética, os 100 anos da Revolución Soviética, se impartida por unha lingüista. Principalmente porque eso, podíamos falar aquí sobre o que é a historia real, a que contan os libros ou as que non contan os libros, pero a historia en si mesma, ou realmente recuperar o que é o sentido das verbas. E eu aquí quero apostillar así mínimamente o tema de dictadura do proletariado adiante. O sea, as cousas son así de claras. É como algo que me parece tan contradictorio, pero que é leninismo puro e duro, como é o centralismo democrático. Claro, decir que centralismo é democrático hoxe en día, casan ou non casan, estás deturpando todo, porque hoxe en día a deturpación da linguaxe, das ideas, dos símbolos, está completamente perdido. O sea, claro, hoxe en día é igual levar un lagarto no polo como levar a figura do Che Guevara, a efigie do Che Guevara. É un símbolo. Claro, o que comentabas ti, ondear unha bandeira vermella, que afoce o martelo, é saber ondear algo, saber ter algo, non? Entón hai unha perversión aí en ese tema, pois que nos leva un pouco a estas cuestións de democracia, non democracia. Claro que a democracia que defende o señor Trump é igual que a democracia que podemos defender nós. Joder, como decía o outro, e hoxe en día está moito posto nas redes sociales, vendo quen está enfrente a min, sei onde teño que estar. Punto. Entón, empezar, o sea, decir realmente que a mí pareceme maravilloso o tema. Unha, que se faga un recordatorio e un análisis do que son, que se lembre, que se faga historia. 100 anos da Revolución Soviética, un feito que non está o suficientemente valorado en, bueno, non sei se naquel campo, neste, non sei en cales, pero, por exemplo, que comentabas facendo o paralelismo ca figura de Jesucristo, é que para, o sea, convertir un país como era, unha nación como era a antigua Rusia zarista, cos problemas de analfabetismo, problemas de propiedade da terra, problemas de avance social, convertilo en nada no que se convertiu, pois aí, pois eu non sei se foi Papaito Lenin ou quen foi, pero alguén tocou unha boa tecla, non? E sobre todo, gustoume moito cando comentaches
o tema do que é obediencia e do que é entrega, porque hoxe perdese moito eso. Pode haber moita obediencia pero ninguna entrega, e iso notase, e por desgracia un exemplo dese tipo é o que está tirando hoxe e empobrecendo o debate social a todos os niveles, porque claro, en eso caemos no que en Galiza pues estamos moi acostumbrados a falar e a ver, ti fai o que eu digo pero non o que eu fago, claro, máis antidemocrático, antileninista, antimarxista que iso non o hai, e estamos caendo niso, o sea, me da igual ir a un programa de televisión decir que soy o maior demócrata do mundo, que son o maior tal, ou escoitar a un señor que di que os nacionalismos en este momento pues están perdidos, cando foi 200 anos que o seu país se independizou do Imperio Español, non? Estou me referindo ao catalán este Vargas Llosa. Entonces, recuperar un pouco o sentido e recuperalo, eu penso que independentemente desde unha perspectiva histórica, recuperalo desde unha perspectiva social e lingüista, o sea, non é o mesmo que eu diga democracia que o diga a Fundación Francisco Franco, e non é o mesmo que a Fundación Francisco Franco diga que todos os poderes e todos os gobernos establecidos en distintas épocas da historia foron revolucionarios, como foi a Revolución Francesa, como foi isto, como foi outro, claro, e aí volvemos ao de antes, e remato, é algo moi bolchevique, moi leninista e moi aceitado en eses campos, a loita armada, e quedo aí, non vai a ser que se leve preso, que pase o que pase. Pois aí o tomo eu, porque xa facía antes na esa alusión ao políticamente incorrecto. Eu gostei moito de ler unha das biografías de Lenin para escribir os Tracias. Cando Lenin tiña 14 anos, el volvía a casa en unha carruaxe de cabalos con unha das súas irmás maior que él, non lembro exactamente canto, porque ele era un crío e ela xa era unha señorita. Entón, ven mortos nas bermas, porque hai revoltas destas dos agraristas todo o tempo, e así que a súa irmá lle di non olles para aí, o sea, protexe un pouco o neno, non, porque están aí coas tripas fora e tal. E Lenin, a irmá conta despois que Lenin dixo non o quero ver, e lle dixo despois a ela non pasada teñen que morrer a centos e a miles para que se den conta de por que teñen que loitar, non? Esa presentación, esa pequena anedota, é a representación a justificación dese maquiavelismo que vai ter sempre que se é necesario morrer, que morran para que así vexan. Claro, como estamos moi afeitos a unha política e en xeral a unha docencia, a unha vida, a unha sociedade moi políticamente correcta, non sempre se observa a enorme paixón que hai detrás desas palabras. Non di necesariamente que, bueno, el non matou os que están ali mortos, el non é un violento nese sentido, mas é alguén que está refletindo sobre como se pode mudar a realidade. As reflexións de Lenin sobre a violencia son sempre moi interesantes porque a coloca así como algo creativo para chegar ao novo, e por tanto ten unha beleza poética, ainda que eu entenda que é difícil falar en público sobre eso. Bueno, eu gosto moito de toda esa aparición, que por eso eu facía esa reflexión sobre a disciplina, que está moi na novela, non? Previa, porque me parece que eu non facía comparación entre Lenin e a relación leninesa e o BDSM, o sexo extremo, porque no sexo extremo hai unha entrega absoluta, a dispor, a colocar o corpo ao dispor do prazer, ao dispor do que outro mande, do que outro ordene. Esa entrega, con esa paixón, non indica ser unha ovella e dicir que sempre que sí ao que tú me digas. As veces podo ter que dicir non, e iso é o que debería estar na zona do centralismo democrático. Podo ter que dicir que non, e mentre vou estar no debate podo ter que estar dicindo que non. Non vi nunca Lenin a idea de que os cuadros baixos teñan que facer o que el diga, a pesar de que el era un tipo con aura, con manía de saírse coa súa, mas sí, cando lle corrixen cousas el sempre lle dá voltas, entón non vi esa idea
de obediencia obellina, sino paixón e entrega. Millo. Sí, no xogo das palabras que nos movemos a veces, ¿no? Y estos termos de libertad, democracia, etc., ¿no? Ciudadanía, ¿no? Son un pouco derivados de unha situación anterior, ¿no? Que a Revolución Francesa, donde, bueno, é o que vimos ahora actuando e traballando con eles, ¿no? Eu creo que os termos existe a medida que existe unha práctica política. Si nos movemos na práctica política da Revolución Francesa, lle damos un contido. Si nos movemos nunha nova práctica política que intente cambiar o sistema, esos termos terán outro contido, ¿no? Entón, se queremos darle un novo contido, tenemos que darle un contido de traballo, onde a ciudadanía vai, digamos, conquistando aspectos de actuación política e de poder político no marco da sociedade actual. E en esa medida lle daremos un contido diferente a estos termos dos que estamos falando. Si non nos moveremos sempre dentro dos sistemas. Esto por un lado. Por outro lado, estás reivindicando a termocidadanía? No, estou criticando os conceptos que estamos dando cando falamos en xeral de ciudadanía, de liberdade, de democracia, ¿no? Estamos empleando términos desde o punto de vista do poder. Entón, o que temos é que cambiar esos conceptos, de utilizarlos dese xeito, podemos cambiarlo no momento, ou nos momentos que sexamos capaces de que a ciudadanía exerza capacidade de poder a partir de situacións políticas de base. De participacións directas, de traballos políticos, da participación directa da ciudadanía na transformación social. Eso que estaba dicindo. Pero fíjate como estás criticando e estás usando a palabra ciudadanía, porque xa non nos hai, xa non decimos o proletariado, porque o proletariado fai que parezas moi comunista da bella guardia, non? Pero, e además temos medo, o proletariado inclúe os funcionarios ou non inclúe os funcionarios? Hai que ser metalúrxico, sí, para claro, eso significa que foron vaciados da nosa práctica política, por moito que teñe que esa bibliografía ao respecto. Por exemplo, o termo democracia, estamos na mesma, non? Que digamos un término quizás máis usado. Ese término o estamos utilizando no sentido de participación burguesa, e non o estamos utilizando en un termo de sentido de participación ciudadana. Entón, eso sí, conseguiremos darle un contido diferente ao que ten a sociedade actual se somos capaces de que, a partir do traballo de base, de traballos sociales, a xente os cidadáns, os habitantes dunha nación, se sean capaces de apreciar ese cambio de sentido respecto ao que é a participación, etc. E respecto ao término do proletariado, non sei se era de invencia aquelo de dictadura nivel del proletariado. No, era revisionista del Carrillo. Era marxista-leninista. Que quero dicir eu que a práctica política dos bolcheviques non era nada de unha dictadura, por decirlo así, respecto ao pueblo ruso, non? Tuvieron unha participación democrática máis moi aberta, e, bueno, acabou como Stalin, pero unha práctica moi democrática, moi aberta, a niveles culturales, sociales, políticos, e mesmo económicos, tiñen unha discusión de verdad. Sí, creo que o pobo, si decimos o pobo ruso e decimos menos veces o pobo galego nese sentido de clase, se o decimos noutros sentidos como nacional. E o mellor hai que ir procurando vías. A ciudadanía, por exemplo, no caso de Galiza e a aldeanía, porque probablemente non é a mesma maneira de ver o mundo a da urbe que a da aldea. Como portante de dereitos. Sí, claro, e que pasa os que son excluídos dos dereitos? Non sei, que pasa cos migrantes, que pasa cos refugiados, que pasa coas persoas que están en todas esas vías underground das nosas sociedades? Eu a ciudadanía sigo vendo un termo terriblemente excluinte, inglés. Apuntámonos a poco. Eu creo que o pobo é máis interesante.
Sabes? Eu vou volver o de os símbolos porque parece que é o máis interesante. Eu aí penso unha cousa que o seu desgaste non depende só da nosa inteligencia a hora de sacalos ou recollelos ou tal, senón tamén de que é unha batalla con outra xente. É dicir, como por exemplo o concepto de galeguista, o PP de galeguista, o defines, o que entendería xente como socialismo a día de hoxe, ou democracia. Eu penso que iso non quere dicir que outros se apropien, non quere dicir que haxe que renunciar a eles, nin tampouco ter unha revisión deles, de dicir, eu creo que cando ti dis que de tal concepto se apropiou, eso é que ti estás renunciando a ese concepto, porque cando nos digan nos non, é que os nacionalistas non sodes porque antes de so himno leve de bandeira non sodes só os únicos galegos, dicir, o problema será ti se non canto so himno, que dicir, se renuncias ti a eses símbolos non que se os demais de apropiarse, é dicir, que a dereita española se apropia da bandeira española, sí, pero porque quer dicir que renunciar é porque xa que non a quere, non? Entón, no fío diso, eu creo que me podo considerar demócrata e podo falar de povo, podo falar de patria, de clase traballadora, tamén precisamente porque igual o problema é que cando non se usa a palabra clase traballadora, subjetivamente parece que a clase traballadora non existe, non? Cando para min é tan sinxelo como a xente que vive do traballo, a xente que non tens que ser levar un martelo ou traballar nunha fábrica, é dicir, o traballador é un funcionario, por suposto, é alguén que traballa nun supermercado. Que pasa? Que se renuncias ao termo, obviamente fará como que non existe. Se renuncias a palabra povo, pois subjetivamente non existirá povo, existirá obviamente a realidade material, pero subjetivamente se perderá. Igual mesmo, igual que non podes renunciar, tampouco podes como darlle unha volta a ver se así o polo, non? O rol de la patria eres tú e eslóganes que hai por aí, non? De a ver se como non, cando unha vez renunciaches ao termo, cando logo queres recuperalo, vas ter que facer malabares para cando xa non hai base onde tal. Entón un pouco aí indo a base da batalla polos símbolos, que non, temo de o concepto de renunciar a eles ou, bueno, é como xestionar esa loita. Eu teño unha pugna con meu alumnado porque o primeiro día de curso, así en alguna materia, poño un exercicio onde teñen que definirse como xente branca ou negra ou aldea ou urbana ou moitas cousas. E de que clase son? Me pregunto-les de que clase social son. E curiosamente, todos os meus alumnos, en todas as aulas, todos son de clase media. Non teño ningún de ninguna outra clase. Entón, isto a mí me preocupa. E claro, eu pregunto-les como é que son de clase media? E todos dependen económicamente dos seus pais, os quais se dedican a moi diversos oficios, mas eles só resultan ser de clase media. E entón, digo, que curioso que a única persoa que está aquí de clase traballadora sexa eu e estea dando aulas a todos de clase media, non? Todos... No, tú non eres. Se de universitarios se identifican que son de clase media cando ni siquiera están vendendo a súa forza de traballo e pensan que a súa profesora, por saber 3 palabras máis que eles, xa ten que ser, eu supoño que son de clase alta, que son de media alta ou alta baixa, pero vamos, teño que estar por encima deles na súa visión. Bueno, eso significa que perdemos completamente os papéis no concepto de clase. Por iso, cando digo reapropiar, non digo... Tú podes colocar un pouco trásico como se o tivésemos perdido, mas eu creo que é como ocupar o territorio cada pouco para mexar o territorio conceptual. Entón, porque, por exemplo, unha palabra que se estende con unha enorme fortuna e un alumnado de moitísimo é a palabra precariado. Claro, eles están destinados ao precariado, din eles, eu tendo o seu lamento, mas porque tendo o seu lamento e porque hai en mí unha tomada de conciencia política previa, digo, por que non é proletariado precario? Pero precariado é como dicer, non, es que somos un subconxunto, somos os moi preparados, eso xa indica que entonces, por tanto, merecíades non ser proletariado ou algo así, pero que non se vos permite vender a vosa forza de traballo, logo non se vos permite ser proletarios, non. Entón, creo que hai xogos continuados, porque, por exemplo, precariado é moi fácil acabar usando, porque decimos a palabra precario, porque
e que se non estamos todo o tempo facendo ese higiene verbal e reapropiándonos dos nosos símbolos, outros se farán con eles. Rematando, moitísimas grazas. O vindeiro día 18, mércoles, cuarta-feira, estará con nós para seguir neste ciclo Carlos Taibo, neste caso falando da actualidade do pensamento e das ideas libertarias. Moitísimas grazas.